Pois entre os meus hábitos ecolóxicos, un dos fundamentais é levar esta bolsiña, que ainda que non pareza unha bolsa, que me regalaron ademais cando cheguei nova a un instituto. Entón, así evito acumular bolsas de plástico, que ademais se rompen, e moitas veces non serven ni para meter o lixo. Abroa, e aquí vai pois todo o que compro, froita, verdura, auga, o que sexa. Despois chego a casa, baleiroa e volvo a meter na pelotiña esta de plástico e para o bolso ou para o coche. A auga é un ben escaso. En moitas das nosas accións cotiás podemos axudar a aforrar auga. Por exemplo, lavando os dentes. A ver, isto apareceu na miña casa porque, bueno, eu vivía nunha casa con terraza que se pechou e que, bueno, nun principio había sitios onde entraba auga e para secar esa auga ou recoller esa auga se poñían periódicos, eses periódicos empapábanse de auga e un bon día meu pai atopou esta máquina nunha tenda, non sei en onde, que poñía prensa de papéis húmedos. Eses papéis que se mollaban pola auga da chuvia, que entraba por onde non tiña que entrar, pois se meten na esta, se prensan e quedan como bloquiños de papéis que despois se poden utilizar cando se sequen para queimar pois nunha chimenea. Falta poñelo a secar. No hace falta ir muy lejos para hacer algo bueno por el medio ambiente. Cuida tu entorno, es tu casa. Manténla limpia, por favor. Reciclemos para cuidar o noso planeta. Vale, o coche hoxe en día é un elemento de transporte imprescindible, pero o meu consello é que o utilices o menos posible e aparca sempre no primeiro sitio onde encontres. Mellorará a túa saúde porque farás máis desplazamentos a pé e terás, sobre todo, mellor humor. Pero aínda mellor é o uso dos transportes alternativos como a bicicleta, sobre todo para traxectos cortos. Pois nada, que para o día a día a bici é o vehículo máis barato, ecolóxico, incluso para rutas de lecer e, por suposto, está apto para todas as idades. Marcher, c'est bon pour la santé et en plus, ça sert à faire des amis. This is our world, oh, this is our earth, oh, this is the place where we belong. This is our home, oh, this is our time, oh, this is the place where we come from. Pick up the trash, put it where it should. Hi guys, this is just an example of people that don't protect the world or the environment. And I want to tell you something, but I'm gonna do it with a rap. No matter your age, we all live together in the same place. This is your street, this is your sea,
This is your life. Don't forget it, please. Protect the world. It's the only one you've got. Where we come from. Try to reuse, recycle. Dios, que leria de móvil. Un WhatsApp e non vexo nada. Teño que cambiar con el xa. Queres cambiar o teu móvil? Pois, a que estás agardando? Desfaite dele agora mesmo. Os 10 primeiros en chegar á nosa tenda terán un móvil novo gratuito. Móvil novo? Pois a porra comiste. Pero que faz? Tes que traer o teu móvil á tenda para que o reciclemos. Todos os componentes electrónicos son altamente contaminantes. Hai que cuidar a natureza e os polos. Claro, os polos, senón, de onde vai ser o xeo para os refrescos? Perfecto. Iso está moito mellor. Agora vai á tua tenda Foncasa e leva o teu móvil novo. A Foncasa? Pero se teño permanente con Casa Fon. Dios, e agora unha mensaxe nova de Yodel.